Non é nada novo. Ao longo dos últimos anos foron diversas as iniciativas presentadas polos nacionalistas para demandarlle a Portos de Galicia actuacións e maior investimento nos peiraos de Corrubedo, Palmeira, Aguiño e Ribeira. Para o BNG non fai falla máis que dar unha volta polas instalacións e terreos portuarios do municipio para darse conta dos problemas que se dan en todos eles. Falla de alumeado, barandas de seguridade en mal estado e, sobre todo, moito lixo, que na maioría das veces acaba no mar. Ante esta situación, os nacionalistas veñen de rexistrar unha iniciativa no Concello para instar a Portos a manter en boas condicións as instalacións, tanto portuarias como as que non o son, das que é titular o Concello, axilizando tamén ao máximo a execución das demandas que se fan dende o propio sector pesqueiro. Porque Portos ten que comprender que en Ribeira non solamente cobrar as tasas das terrazas, cando se fai aquí o mercadillo ou calquera actividade, non. Ten que comprender que, a parte de cobrar todas esas tasas, se cobra eso ten unhas exixencias. E as exixencias son o mantemento, a limpeza, a iluminación, a seguridade dos peiraos. Dende o BNG anuncian tamén que porán a situación en coñecemento do seu grupo parlamentario para trasladar as demandas e as necesidades do sector ao Parlamento de Galicia.